10, 20, 30 e así ata 500. Ese foi o premio que unha veciña de Vilagarcía recibiu ao resultar agraciada no sorteo do Día da Nai que celebra cada ano a Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía. Nada, foi a entrega do agasallo do Día da Nai que facemos sempre co sorteo, sempre cos vales compra da asociación, no, para os comercios, son 500 euros de premio, entran no sorteo todas aquelas nais que hayan mercado, ou os pais que sempre puseran o nome da nai que hayan mercado nos establecementos de zona aberta para a campaña do Día da Nai. O que pretendemos é, sobre todo, fidelizar os nosos clientes e premiar a esas persoas que mercan no pequeno comercio, que para nós é moi importante, non? Sobre todo, fidelizar os clientes con premios e que se recorden que o pequeno comercio todavía existe e que esperamos que dure moito tempo, claro. Un importante premio que pillou a gañadora por sorpresa, pero que ten claro en que os vai invertir. Es que non lo sé aún, pero supongo que un pouco entre todos se gastará los vales. Los niños, mi marido, mis padres, incluso mi hermana, habrá para todos. A tenda de complementos Coco Artesanía e Complementos, situada na rúa Edelmiro Trillo de Vilagarcía, foi o local no que foi acuñada a papeleta gañadora desta edición.